María Silencio, cabeleira de chuvia, ollos de néboa. María Silencio, esfarrapada, a espreita, sempre agardando pola noite as barcas. A túa anguria fala con olladas. María Nocturna, no peirán, que esperas? Polo día non vives, naces cada sol por, cais da primeira estrela. María Silencio, sempre dura e muda, cal é a barca que agardas? O máis novo dos facedeirís atopouse con aqueles montes escalvados, fora todo o que puidera rabuñar da herdanza dos seus pais. Feitas as partillas, aos bens da casa acaeceulles o que a cabuxa que, esnaquizada en moitos anacos, non abonda para ren. E de aquí la cabuxa ou morgado non deixara senón a pele e os osos. O oso de Ramón era mau de rillar, e il cobizaba boas dentadas, que viña de casa grande e mal xa facía as estreitezas. Anos tiña poucos, folgos moitos. A fidalguía era mester esquecela na mentes as onzas e non enchesen o peto e aquelas gandras foran só patrimonio que disfrutar. Que faría con aqueles montes de poucas árbores e de fartas tarrelas? O primeiro, unha casa, unha choupana onde meter o seu corpo, o único comprido de que dispuña de seu, e fixo o casoupo, pequeno e mouro. Como o canteiro era cativo, a choupana semellaba mal. A porta acordábase cos cartos do dono, máis que co seu corpo grandal. E Ramón tiña que baixar a cachola, ao entraren, para se non ferir na prateleira. Dentro, pouco espazo e pouco acomodo, máis dabondo para o que il coidaba cougar aló. O casoupo era só unha pousada onde agardar a fortuna. Pero agardala? Non a agardaría. Percuraría, sen lecer e atoparía onde queira e como queira. Logo xa virían boa casa, bo enxoval, boa muller. O Ramón era home de realidades, e non matinou en descubrir minas na entrana das súas terras, nen en atopar o ouro no camiño da emigración. Tampouco coidou que o seu diñeiro espreitaba nas mochilas dos granadeiros franceses contra os que loitaba o segundo dos seus irmáns, e que poucos anos denantes da morte do pai vir pasar dende Irís en perseguizón dos loiros e abraiados ingleses de Mur. Ollou os seus montes, veu que niles só podían vivir as cabras e mercou cabras e vendeunas, e das cabras pasou ás vacas e das vacas aos cabalos. Baixou dos montes e mercou os prados, e mercando e vendendo gando foron chegando as onzas á bursa. Vestiuse logo ben, e ao se ver de bo semellar aínda mozo con cartos, non lle doeron os anos traballados e coidou chegado o intre de percurar muller. Estaba canso da que se topa na corredoira, da rapaza da pousada, da dona do que fai o trato e fica a parolar co trotante na mentres o home vai de a cabalo a buscar os cartos que están lonxe. E o Ramón, ao cuidar na percura da muller, sentiu que ni despertaba ao fidalgo que unha dúcia de anos dormira, para non destorbar o chego da fortuna. O fidalgo espertou e o fidalgo escolleu. Como o carro do presidente das Cortes, avariado, obstruía o camiño, cruzamos a fronteira a pé. Ás 6 da mañá, 5 de febreiro de 1939, o presidente da República e os seus acompañantes saíramos de Lavajol. Os saúdos dos carabineiros foron os derradeiros honores que Azaña recibeu en territorio español como xefe de Estado. Alcanzamos así Las Illas. Lavajol é unha aldea española. Las Illas é unha aldea francesa. Mas eses nomes non son franceses nem españois. A toponimia catalá domina ambos os lados da liña divisoria. Segundo dicía Castelao, as palabras, como os paxaros, voan por riba das fronteiras. Cataluña derrubouse quase sen resistencia. Despois da contraofensiva do Ebro, o exército non tiña vontade de luitar. Ninguén cría xa na posibilidade de gañar a guerra. O presidente renunciou á súa dignidade. Eu non vou retornar a España. Na parte do territorio aínda non perdido, nada poderá facer Negrín. Son un desertor. Cando se mobilizou a miña quinta, servín como artileiro ata que Mosquelet logrou que me reclamasen en calidade de letrado aos servizos da Presidencia da República. E volvín ao meu emprego, como militar nese posto. Son, pois, un home suxeito ao foro militar, mas quen pensa que o exército do centro non se vai a disolver? Antes de poder eu chegar á zona ainda libre, ese exército terase esfumado.
Poderei algún día regresar á miña terra? Que vai ser de... Hitler quer ser o dono do universo. Stalin, desde o topo do Kremlin, olla enigmático para Europa. Roosevelt apoia a súa paralisia sobre muletas de dialéctica puritana. O leopardo inglés e o galo francés son un gato e un pito que queren entenderse con Franco. Fin da República. E a Galiza, Bóveda, Inmolado, Castelao, en Nova York. Escorpio, morto cabo de Cleo polas bombas da aviación fascista. Non sei se invexar a túa sorte. Se sobrevivo e teño sosego para iso, tal vez retome aquel proxecto que outrora alimentei de escribir a túa historia. De inventala, pois foste sempre un misterio para mí. Mas, quen pensa en escribir a historia dun home agora que agoniza todo un